Ultrónico. Bueno, eu insisto unha vez máis, prezado xefe, pracando a versión para smartphone deste programa. Que podrías ilustrar, pois, evidentemente, con o meu perfil, non? Con o meu perfil, bo. Sí, eu creo que si se fai, teremos que falar con Marcus, esta xente de Código Cero, estes sí, que están aí na tecnoloxía, se hai unha versión para xogo en unha aplicación para Android ou para... Eu poño a imaxe, sí, María pon os textos e ti pos os cartos. Claro, que sacrificio, claro. Eloiches. Pon a imaxe, fainos un favor a todos. Grazas, Jorginho. De 10 puntos que...